que sabe Dios cando poderá ser. É que as cousas non son, están moi difíciles agora. Non sei, eu volverei falar querida, mais o Freire xa me dixo, eu sin que veño o decreto non encontrei porque a secretaria non me... Pero como era para enero? Sí, pero non saliu, claro, porque pensaronse sempre que iba a salir en enero. Dice, eu cuarto no presupuesto teño, o presupuesto teño aprobado, pero que non teño autorización para poder contratar. Mientras non veña, dice a secretaria non me deixa, non va... tú non ves que estamos todos nos xugados, estou eu, estamos de xinco agora, o Pachi, por contratar. Tú ves que a xente agora non ten medo por facer un favor e depois o día xigante estás ali no xugado. Agora, ademais, con estas cousas hai que andar con moito cuidado. Nem se pode falar por teléfono, non se pode porque enganchante e mira tú como está a xente procesada. Simplemente por chamar e pedir unha recomendación. Vamos. Eu volverei a dar mañá, pero eu, que eu sepa, eu vexo o boletín todos os días, eu no de onte non salira, o doxe ainda non o vi. Que era para o principio, depois era para o 15. Xa era, e todo o mundo pensaba que era para o 1 de enero, pero para o 1 de enero non saliu. Estamos ben o 1 de febreiro aí, que é o Lugo, é o domingo. Eu xa miro mañá, venga.